Porque a verdade é que un problemón, os propios camioneiros están lanzando un SOS. Síntense moi indefensos, saben vostedes que teñen que facer miles de kilómetros, dormir sós en áreas de servicio, pola noite, e din que cada vez están sendo máis víctimas de roubos. O camioneiro enfróntase ao perigo no seu día a día. Por se non se tratase dunha profesión o suficientemente dura e solitaria, os seus vehículos son un dos obxectivos favoritos dos ladróns. As tractoras dos semirremolques poden almacenar ata 1.500 litros de gasóleo no seu depósito. É todo un botín para os amigos do alleo. Pero os roubos non afectan só ao combustible, porque os delincuentes tamén escollen como obxectivo as mercadorías. As subtraccións nos remolques son habituais. De feito, cando os transportistas cruzan o telón de grelos, incluso se enfrontan a ataques de película nos que os criminais asaltan a caixa en plena marcha. Descansar tampouco é sinxelo para os condutores. As zonas vixiadas para aparcar o camión de noite son escasas e moitas veces durmen a mercede de atracadores que entran nas cabinas. Todo isto fai que a seguridade sexa un quebradeiro de cabeza máis para os camioneiros, que xa non dan abasto cos problemas. Malo que son moitos días fora da casa, os sueldos son os que son, temos que vir diles, todo sube. Oye, é complicado. É que a ameaza dos criminais pon a proba a paciencia dun sector que xa está ao límite. 12 en punto e que falan ata de mafias que estarían detrás destes roubos. Fátima lanza un aviso moi serio, din que están en perigo, non? Así é, os camioneiros senten perigo non só porque lles rouben, tamén polas posibles agresións. Estamos con Ramón, presidente da Federación Galega de Transporte de Mercadorías. Ramón, tedes medo, non? Estades en perigo ás veces. Pois sí, certamente estamos en perigo porque xa nos ten pasado, non é que pensemos que non vai pasar, é que nos pasou. Teñenos roubado mercadorías, camións completos incluso, e combustible nas campas dos nosos transportistas ou nas rúas, e iso é o que nos está pasando, sí. Que non fai? Bueno, hai mafias organizadas, dicen, e tamén hai o delincuente habitual que vive deso, sobre todo combustible, rouban máis xente de por aquí, digamos, non? E cando se fai? Estades vos nalgúna situación? Claro que é posible que vos rouben. Bueno, estamos expostos sempre porque non temos onde ter non temos un sitio adecuado para deixar os vehículos vigilados, por lo tanto a xente para comer ou a dormir é cando máis pasa, non? Mentes comes ou mentes dormes, as mafias saben perfectamente de ti e van a por ti, claro. Hai tipo de mercadorías máis apetecibles para roubar, é así? Canto máis valiosas son, máis apetecibles son para o que rouba. Eles controlan a carga o destino, entonces saben onde ven. Si ven un camión con televisores ou tablets, por exemplo, ou telefonía móvil, lógicamente é moito máis apetecible que se leva agua mineral. Entonces, eles saben perfectamente porque se dedican a eso, ¿no? A ti tamén che roubaron? En este caso, sí, un par de veces roubaronme combustible, nada máis, por sorte, pero combustible sí. E dis tamén que poden agredirvos? Bueno, xa ten pasado tamén de que cando o chofer lle fai un pouco de frente, a veces teñenlle agredido, sí, teñenlle agredido seriamente. Cal sería a posible solución, Ramón? Bueno, que fagan dunha vez ese que tanto levamos luitado por el, que é un aparcamento seguro, donde haxa vigilancia e donde haxa servicios, que é o que exige o momento, non? Pois queda aquí esta petición, por suposto que sí, agardamos que vos protexan, que o que necesitades e merecedes. Gracias por atendernos, Ramón. Moi bien, moitas gracias a ustedes. Bueno, moitas grazas e felicidades, claro, parabéns polo seu santo a todos os camioneiros aí San Cristóbal hoxe. Claro, Patricia, que escoitándos ten toda a lógica, dicir, que un camión ten todos os ingredientes, non? Pois para ser presa fácil, efectivamente, dos amigos do alleo. Son unha diana perfecta e, ademais, é que non é somente que o digan os portavoces dos camioneiros, é que o día a propia policía. Sen ir máis lonxe, a finais de xuño, en Cambados, desarticularon unha destas mafias, con 6 detidos. Roubara máis de 1 millón de euros, solo en Galicia, en maquinaria, sobre todo en maquinaria pesada, porque eles, efectivamente, saben perfectamente o que están movendo estes camioneiros, onde trasladan, claro, e que non só pola carga, que efectivamente moitas veces van ya pola carga, e os litros de combustible, todo. Deixanlle os camións completamente secos,
ademais con todo que eles lle reporta, non? De repente quedar sin combustible. E ademais, cando están traslando produtos valiosos, incluso eles sinten unha maior inseguridade, porque saben que levan unha diana dibuixada e que hai xente que os segue durante kilómetros e que coñece perfectamente a súa ruta e que no momento máis vulnerable lles vai a roubar. Nese momento vulnerable, Manel, que podería ser perfectamente ese momento no que paran, porque ademais teñen que parar por lei, e o que comentaba Ramón é que ten tamén toda a lógica, é dicir, o dun aparcadoiro seguro, que é o que están pedindo con vixiancia, entendo, pois ten sentido. Claro que ten sentido, xa leva moito tempo reclamando isto dos parking, porque hoxe en día, encima, antes descansaban nas áreas de servicio, onde as gasolineras traballaban de noite, sempre había xente, pero agora a maior parte pechan, tens que botar o gasoi, catar xente e tal. Entonces, claro, eles toman as súas medidas, moi ben cerran a súa cabina para protexerse eles, porque teñen que pasar, se lles veñen a roubar o gasol, xa non se lles ocorre baixarse. É que é como un elemento máis gloria de precarizar esta profesión, é dicir, aquí xa temos contado que os pobres enfrentan eses salarios á baixa, pois aínda por riba, agora os están roubando, pois en fin, non? E queixámonos de que non temos camioneiros, que se teñen que vir de Europa del Este porque se lles pagan soldos máis baixos, e además, a ver, é que co que estades pagando, francamente, non? E logo encima convertidos en autónomos, co cal estes roubos, que nos paga, repercute que nos asume. E logo, ademais, estamos a falando dun sector estratégico, porque lembro que aquí, cando paran os camioneiros, cando van a folga, líase moitísimo, é dicir, o transporte de mercadorías no noso país ten un peso importantísimo. En xeral, en todos os países, non? Pero aquí hai unha cousa que a maiores que a administración ten que ter en conta, é dicir, a administración por lei fai que os transportistas, os camioneiros, teñan uns períodos de descanso. Efectivamente. Entonces, a ver, eu penso que terá que activar nas autopistas ou nas autovías, sobre todo, non? Terá que activar zonas vixiadas, zonas reguladas, donde poidan eles facer esa actividade e poder parar porque teñen que cumplir a lei, non? E tamén nas áreas de servicio. E despois o que decía Patricia é certo, non? De que están totalmente motorizados, é dicir, hai mafias que se encargan de facerlle un dispositivo de control estilo CNI, sabe? O sea, teñen totalmente, saben onde paran, onde cargan, onde fan esa parada para descansar, e entonces aí, claro, eles non van a salir do camión. Cando non somente son eles os que protestan, senón que os datos pois tamén atestiguan esta realidade, bueno, pois a ver se os axudamos de algún xeito. Bueno, 12:06